Benvidos a Boiro, benvidos ao resumo da cuarta proba puntuable para a Copa Galicia de Ciclocross 2015. No pasado 6 de decembro chegaba a esta localidade coruñesa unha cita organizada polo Club Ciclista Barbanza. 10 categorías as que se ian poñer en liza na primeira quenda, 4 delas Máster 50, Máster 40, féminas cadetes e tamén os cadetes masculinos. Líderes nestas categorías: en Máster 50, Javier de la Fuente, do Betanzos; en Máster 40, Guillermo Álvarez, do Fornelos; en féminas cadetes, María Correa, do El Rosal, e o seu compañeiro de equipo Mario Fernández na categoría masculina de cadete. Circuito tradicional no noso ciclocross, unhas vistas fermosísimas, que se caracteriza sobre todo por ser moi chan, moi técnico, e iso permite aos corredores alcanzar velocidades moi importantes. Copa Galicia de Ciclocross 2015, na que todas as súas probas son puntuables. Este ano tamén para o ranking español, un calendario que levará os especialistas de ciclocross polas 4 provincias galegas. Algunhas fochancas no circuito de Praia Sardín, malia que polas condicións climatolóxicas non había demasiado barro. Rematando as categorías, en Máster 50, vitoria que ia ser para Javier de la Fuente, que ia reforzar o seu liderado. En Máster 40 ia se impoñer o portugués Francisco Sousa, mentres que en cadete masculino Jacobo Álvarez, do Redondela, conseguía vitoria. E en cadete femenino Carla Fernández, tamén do Redondela. A ver, rematar estas 4 primeiras categorías, comezaron os infantís e alevins. Son probas de promoción que non entran dentro dos rankings da Copa Galicia de Ciclocross 2015. Un aperitivo para os Máster 30 con Narciso Piñeiro, do Club Ciclista Spol, que defendía o seu primeiro posto. Tomaban a saída os Máster 30, que entraban os Junior e a categoría elite masculina, e saían, empezaba o espectáculo das féminas. Saían por diante as elite sub-23 e un minuto despois entrarían en liza as féminas junior. En féminas junior, a ausencia da líder da competición, de Lucía Vázquez, a corredora vilaboense, que non asistiu a Boiro, o que abriu a proba na súa categoría. Que sí que estaba Desiré Duarte, outra das grandes referencias do noso ciclocross, que se perdera a anterior cita en Dumbría por lesión. Aí temos a Desiré Duarte entrando nunha das zonas máis rápidas, e en Máster 30 vivindo a loita nos primeiros postos da clasificación entre Narciso Piñeiro, do Spol, e Andrés Calvete. Aí temos a victoria en Máster 30 para Alejandro Mesías por diante de Piñeiro e de Calvete. En féminas junior, Sara Trigo, que entraba na liña de meta conseguindo a victoria. Está preparándonos para a chegada da vencedora en elite sub-23. Aí temos a corredora do Fornelos, Desiré Duarte. Desiré Duarte, que se impuxo na liña de meta de Boiro, 1 minuto 39 segundos respecto a Sandra Moral, do Marín, que pasaba a convertirse en segunda clasificada na Seral, e terceira Isabel Castro, tamén do Fornelos. Chega o momento para a proba raíña masculina, a categoría elite sub-23. Máxima emoción, aí temos os dous líderes. Líder sub-23, Adrián Valverde, e líder elite, Paulo González. E ademais, ambos igualados a 330 puntos a fronte do ranking absoluto. Este ano a temporada de ciclocross galego, que ten moitas alternativas. Ningún dos corredores aínda nas 3 citas anteriores no Rosal. Temos a caída nesa saída. E dicíamos que nas citas anteriores no Rosal, en Santiago, en Dumbría, ninguén foi capaz de repetir victoria. Saída explosiva que se vivía na categoría elite sub-23.
Y a continuación, un minuto máis tarde, facíano os corredores junior con Pablo Álvarez do Club Ciclista Cambre, portando o mallot de primeiro clasificado no ranking da Copa Galicia. Caída accidentada no circuito boirense, no circuito deseñado polo Club Ciclista Barbanza, e Mauro González, o corredor do Salvaterra, que era o primeiro en marcharse por diante. Aí temos o vencedor esa temporada en Santiago, e conseguía os metros de vantaxe respecto a un terceto perseguidor que rápidamente se ia a converter en cuarteto. Mentres que en junior, o líder Pablo Álvarez, acompañado por Guillermo García, nas primeiras voltas. Rodando en solitario Mauro González. Por detrás ese cuarteto que falábamos, con Adrián Valverde, Óscar Vázquez, Paulo González, tamén do Salvaterra, e o portugués Víctor Manuel Santos. O traballo de desgaste por diante de Mauro González, por detrás dándose relevos Óscar Vázquez e Adrián Valverde, o corredor do Club Ciclista Rías Baixas. Intento en solitario de Mauro González, intentaba desgastar tanto a Óscar Vázquez como a Adrián Valverde para que Paulo González intentara remachar no treito final. Exhibindo a súa técnica Mauro González no trazado por Boiro. Diferencias mínimas respecto a Óscar Vázquez, a Adrián Valverde, a Paulo González e o portugués Santos. Es que en junior, Pablo Álvarez e Abel Franco distanciábanse do resto de competidores. A distancia de Mauro González cada vez que era menor, por detrás tiraba con moitísima forza o vilaboense Óscar Vázquez. E a carreira cachegándose a falta de 3 voltas para o final e a presentar novidades co ataque de Paulo González. Aí temos o corredor do Salvaterra que tomaba o relevo de Mauro González, alcanzado por Adrián Valverde, polo portugués Santos e por Óscar Vázquez. Paulo González, vencedor en Dumbría, que se marchaba en solitario por diante, tiraba, aí temos o líder sub-23, Adrián Valverde, do Club Ciclista Rías Baixas, seguindo a súa colaboración con Óscar Vázquez, o vilaboense que tiraba do grupo. Podemos ver nun Sintres como ia ter problemas mecánicos que ian impedir loitar pola vitoria. Aí temos ese momento no que se vai unha das rodas a Óscar Vázquez, que ten que parar. Y quedan en persecución Mauro González, o portugués Santos, y Adrián Valverde de Paulo González, que rodaba en solitario por diante. Mauro González que empezaba a apagar o esforzo da súa fuga, e Óscar Vázquez que intentaba reengancharse. Faltaban tan só 2 voltas para o final, cando Adrián Valverde interceptaba a Paulo González e por diante saltaba o portugués Víctor Manuel Santos, que rodara durante toda a proba moi cómodo a roda dos corredores galegos, e conseguía uns metros que ian resultar definitivos, porque rodando con moitísima forza o corredor luso, o representante do Candy Bike. Por detrás Adrián Valverde conseguía tamén deixar a Paulo González con ventaxe suficiente. Aí temos a entrada na liña de meta de Víctor Manuel Santos, vencedor en elite, vencedor absoluto, e Adrián Valverde que chegaba a segunda liña de meta, sendo primeiro sub-23. Aí temos a clasificación elite do 28º trofeo Concello de Boiro, con Víctor Manuel Santos primeiro, Paulo González do Salvaterra segundo, Mauro González terceiro e Óscar Vázquez cuarto. Aí está, entrega do trofeo. Momento para os podios. Primeiro coas probas infantís, Rafaela Ramallo, vencedora en féminas, e o representante do Coruxo Jorge Fernández. En rapaces, Javier de la Fuente, vencedor en Máster 50, xunto a Antonio González e a Enrique Vázquez do Monte Xalo. En Máster 40, victoria do luso Francisco Sousa, por diante de Guillermo Álvarez do Fornelos, que reforzaba o seu liderado.
En Máster 30, Alejandro Mesías con Narciso Piñeiro, o líder. Y Andrés Calvete, do Cambre. A victoria en cadetes féminas de Carla Fernández. O seu compañero de equipo, Jacobo Álvarez, vencedor en cadete masculino. Sara Trigo, do Salvaterra, vencedora en junior, xunto a Zaida González y Andrea Tomé, do Cambre. Mientras que Pablo Álvarez gañaba en junior. Seguía el líder Desiré Duarte no podio feminino xunto a Sandra Moral e Isabel Castro. O triunfo da corredora do Fornelos. Clasificación sub-23. Gañou Adrián Valverde do Club Ciclista Rías Baixas xunto a Samuel González y Roberto Guimaraes, o portugués. Y en elite, saudando público, aparecía no podio Mauro González xunto a Paulo González, que foi segundo, e o gañador Víctor Manuel Santos, o luso do Candy Bike. Seguindo unha victoria de prestixio o corredor portugués no calendario autonómico galego. Foto de familia de todos los líderes desta primeira edición da Copa Galicia de Ciclocross 2015. Que se achega o seu treito final, a próxima proba o domingo 13 de decembro, o Ciclocross de Viveiro, que se estrena no calendario autonómico desta modalidade. A Viveiro vai chegar como líder en féminas élite Lucía Vázquez con 420 puntos, Sandra Moral do Marín segunda con 390 e terceira Desiré Duarte do Fornelos, cuarta María Jesús Barros e quinta María José Gómez.